encontré con dos copirues. Mi vida que me hicieron Que tal, Orlando? Moi ben. Benvidos a Ferrer da Baixo, no medio do Courel. Así apartes ti no medio do monte, non? É no medio do Courel, no mesmo centro. Que ti tens unha casa en plena montaña. Pois sí, bueno, máis ben debaixo dunha montaña porque está debaixo dunha rocha moi alta aí que corre perigo de caer, pero bueno, hai que vigilala. A túa casa non correrá perigo, non? Penso que non. Podemos ir entón. Si, vamos. Veña. E que tal se está aquí? Que prefires, Lugo? Pois eu estou aquí como no mellor sitio do mundo. Non sei se é o mellor sitio do mundo, pero estou aquí como se for o mellor sitio do mundo. Así que esta é a túa casa, Orlando. Pois é a casa que me tocou na herencia, no lote cando se dividiu a casa. E a casa está tal cual, ou está máis ou menos como cando se fixo nos seus tempos, pero vedes que lle falta onde están os árboles, falta aí un anaco que ainda non reconstruímos. Isto era como un castro. Só que ao final quedaron as viviendas, foron construindo viviendas novas e desfacendo as vellas. E restaurada só está a túa, entón? De momento está restaurada a miña, pero na aldea, pois a aldea principal xa vedes que está todo, os teitos casi todos novos. Xa a xente está restaurando cousiñas. cousiñas. Temos a aldea do Courel que están prácticamente as casas todas intactas. Estas pedras son de mármol, pero son mármol sin pulir. É mármol aquí dun regato que hai aquí debaixo do Sobredo. Este é roca calcárea do Devónico, 300 millóns de anos. E esta non é a porta? Pa onde vas? Pero esta é a porta de abaixo. Está cheo de trastes, que debe ver un pouco así, pero aí está un pouco... Este é o almacén onde se poñen todas as ferramentas para seguir traballando, pero de momento está todo... Isto co tempo pensamos a arreglar un poquinho mellor, unha parte para unha habitación e a outra parte para as ferramentas. As ferramentas son imprescindibles para ter unha casa así con un pouco de xeito. Fija, esta esquina que está cortada así, isto está cortada porque antigamente cortábanas para cando pasaran os carros non lle pegaran as pedras e arrincaran da parede e fixeran a parede. Ahora vamos ir por esa parte que é por onde se entra, que é a porta de era no naciente. E todas estas pedras houve que poñelas de novo? Non, estas pedras están como estaba a casa igual. O único que se fixe é as ventanas, poñer as ventanas e restaurar e resuntar as pedras da ventana. Como puido aguantar isto tantísimos anos así de estable? Pois como conservou a cubierta, pois como son paredes de barro e pedra, se non se mollan, nunca se desfai. E aquí non chove ou que? Non chove moitísimo, pero como tiña tellado, tiña un tellado vello, pero facía as funcións de tellado normal. A arquitectura popular galega é tremenda, Claro, o que queira restaurar a casa no Courel ten a suerte de comprar o millón a ruína e estar tocando paredes con 500 anos de antigüedade. Vaya fortuna. E aparte deste entorno, pois en principio parece que privilexiado, non? Bueno, este é o camiño da miña casa e este por aquí é o camiño desta ruta que se abriu fai pouco tempo, que abrimos, que vai a Penaboa, que é o kilómetro vertical, a ruta con máis pendente de toda Galicia. Que abristes quenes, ti? Pois eu e uns cuantos que me axudaron algúns días, e incluso o fotógrafo que fixo as últimas fotos, pois me axudou a levarme gasolina e comida e todo eso. Ti, Orlando, estás feito un manitas, abres camiños, fabricas fornos... Home, hai que cuidar o sitio onde vives, e quanto máis bonito este o sitio, pois máis se revaloriza a propiedade. E esta é unha necesidade para comer, non hai outro problema. Para comer que? Que cociñas aí? A ver. Pois aquí cociñas empanadas, pizzas, de todo, incluso unha paella, polos, cabritos, o que se pilla. Un xabarín se pilla por aí, un corzo. E de par do forno xa está o merendeiro. Vale, aquí no verán podes comer perfectamente, pero de inverno, como de momento non temos coberto, pensámoslo cubrir, pero de momento aquí non se pode estar de inverno, aparte que de inverno non dá o sol, non entra o sol aquí en 3 meses. Carai, como aguantas? Entón de inverno isto está moi bonito, pois está todo blanquillo todo o tempo. Gusta chiso de que non haxa luz e sol? Home, non é de todo agradable así visto de fora, parece que é unha cousa horrible, pero cando está o lume encendido e fora está xeada é a mellor sensación que hai. Ter o lume encendido e por fora todo cheo de xeada. E cantos vivides nesta casa? Pois esta casa somos a parella e a filla, que está en Suiza, pero tamén ven vacacións aquí. Non é moi grande, entón? Só ten 2 habitacións e ao salón cociña, non ten máis, e ao cuarto de baño. Imos a velo. Este
Este é o salón cociña que decorou a miña muller, bueno, toda a casa decorou a miña muller. Algúns muebles se restaurou no Sela, outros muebles, esta mesa, por exemplo, regalaron aos amigos, moitos muebles regalaron e outros, pois, xa restaurouse a miña muller os muebles dele. Que pedra é esta que está polas paredes? Esta pedra é a mesma que está fora, pasa como está rexuntada, pois o contraste parece que é unha pedra máis blanca. Pizarra, entón? É a mesma pizarra que a que hai fora. E o chan de que é? O chan é de madeira de castiñeiro. A madeira que hai aquí no Courel, pois o castiñeiro é o árbol máis esplendoroso que temos e o que mellor madeira ten. Toda a cociña está na mesma parede. Sí, porque é máis fácil de poñer na mesma parede, e aparte estorba menos, tes aquí o comedor e aí tes toda a cociña dun lado. Encima aí puxemos unha parede que estaba moi ondulada, pois o que vou facer para sentar os muebles unha parede vertical de ladrillo. Entón, iso mesmo che permite o ladrillo meter por trás todos os cables e as tuberías.